Bueno, xa estou en Seúl, Corea do Sur. 진짜 몰라 너 때문이야 어떡해 Cute Estou nas inmediacións do mercado de Gwangyang, ou como se diga. É un mercado moi grande, creo que tamén o máis turístico. Acabo de estar paseando, hai varias rúas como de teas, de cousas así, de textil. Nas aforas tamén había un montón de tendas de interruptores, de fontanería, de máquinas de coser, e agora vou á zona favorita, que é a zona de comida do mercado. 느릿느릿 걸음마 한 발 두 발 떼어라 짐진 채 무거워도 O famoso kimchi. 산 넘고 물 건너 세상 구경 삼매경 서두르지 않아도 갈 길은 다 간단해 어기영차 거북이 행진 천천히 꾸준히. Bueno, primeira parada, unha sopa fría con rábano e kimchi. Vamos a ver se non pica moito. É un puntazo que poñen a auga. E isto é o señor. E por detrás está pasando xente porque é o mercado. Está moi boa, completamente fría, como era de esperar, sabe un pouco picante, sabe un pouco a sésamo, ten o toque máis fresco de rábano e tal. Como diría cenando con Pablo, é correcto. Vou comer outra cousa fritita que é hotteok. Está recheado de unha pasta de fava doce neste caso. Había tres versións, unha con mel e outra con queixo que evidentemente non ia a probar, pero bueno, está bo. No tour a pé que fixen, aí levounos cara a uns barrios que se chaman Moon Village, que é algo así como o barrio da lúa, porque están situados na parte máis alta. Eran barrios construídos de forma ilegal, aínda que se popularizaron coas series de drama coreanas e se idealizaron. Realmente nos contou que as condicións de vida ali son bastante complicadas porque están moi arriba na cidade, hai que subir, non hai bo transporte, é realmente complicado meterse co coche porque é todo rampas, escaleiras. As vivendas están en moi mala situación, di que vivir ali é moi barato, custaría alrededor de 250 euros ao mes, pero que están fatal ailladas, que son moi pequeniñas e que non viven ben. E que sobre todo son persoas maiores as que viven ali. E nos dixo que imaginemos como é para elas subir hasta ali todos os días, a compra, todo eso. O barrio en particular o que fomos foi famoso no seu momento, hai uns anos, porque o goberno intentou potencialo deixando artistas que pintaran unha serie de murais, e de feito nos enseñou as fotos dos murais que había nas escaleiras, que era unha pasada, pero tiveron problemas porque os veciños do barrio non vían que os beneficios revertiran neles, senón nos negocios que había. E o que pasaba é que viñan hordas de turistas, sobre todo coreanos, decía, que o que facían era emborracharse, facer ruido, entraban nas casas incluso buscando baños, e entón os propios veciños saíron un día á rúa e destrozaron os murais con produtos químicos e tal, e limparon todos os murais, e acabouse a popularidade do barrio e agora viven moito máis tranquilos. Nese barrio tamén pasa a muralla de Seúl, que é super interesante porque reconecta as 4 montañas que hai alrededor de Seúl e é candidata a ser Patrimonio da Humanidade. Outra cousa que nos contou é que, como sabemos, os coreanos traballan moito e desexan traballar nunha das grandes empresas do país. Unha delas é Samsung, outra é LG. Son grandes conglomerados que se dedican a moitas cousas. Ela dixo que o soño de todo estudante é conseguir un traballo nesas empresas porque o soldo pode doblar incluso as demais empresas, teñen moitos beneficios como empregados e hai unha pequena escultura na subida ao barrio que é un home camiñando e que se nos fixamos o que se ve xusto detrás é o barrio de negocios de Seúl, onde están as sedes das principais compañías. E ao lado do home un can que simboliza
o amigo leal, que sería tamén ese empregado que entra nunha desas empresas porque xamais vai deixar esa empresa. E tamén dixo ela, porque traballamos como cans. Unha cousa interesante nesta rúa, hai como casetas onde botan as cartas e a xente está aí, está o futurólogo lendo o futuro. O restaurante estaba neste calexón que está detrás de min, a ver se o podo enseñar. Aí a dereita, así que a veces os sitios que están ben non están no sitio máis bonito. Realmente estaba todo moi rico, os diferentes kimchis estaban moi bons, sobre todo que tiña peixes, os peixiños pequeniños que daba un pouco de cousa, pero estaba riquísimo, a sopa tamén moi boa. Todo repolo, o sea, non sei se todo repolo, pero todo sabe repolo. Con un toque picante sempre.